Antonio González Bernárdez naceu en 1931 en Santa Mariña de Loureiro, no concello de Irixo, e dende moi novo sentiu as privacións e carencias que sufría o seu pobo. A excesiva poboación que tentaba malvivir do campo cunhas minúsculas propiedades traducíase na emigración dos novos, dando lugar a un embellecemento da poboación. Eran momentos difíciles, cando ante unha obra que significaría a ruína da parroquia, o desvío do caudal do río Pedriña, privando de rego as terras de labor, Antonio organizou a parroquia e despois dunha loita na que se enfronta a todos os niveis, consegue a retirada do proxecto. Avanzando nesta idea de unión e mellora da situación do pobo, impulsa a creación de Cooperativa del Campo de Santa Mariña de Loureiro, Sociedad Cooperativa Galega en 1966. Ante as mellores perspectivas do mercado, sustitúese a inicial crianza de gando de carne pola produción leiteira e no ano 1970 constrúese un almacén graneiro. 2 anos despois, apróbase a construción dunha central leiteira e conséguese que Miserior, organización dependente do episcopado alemán e encargada de promover programas de axuda ao desenvolvemento, apoie o proxecto, concedéndolle un donativo de 60.000 marcos e un préstamo sen xuros de 179.000 euros. En 1975 comezan as actividades de pasteurización, envasado e distribución de leite. A cooperativa segue medrando, cunha fábrica de pensos compostos para os socios, e no ano 1988 comezase a producir os primeiros queixos, sen aditivos, respectando a idea de Antonio de ofrecer produtos frescos, sans e de calidade, sen conservantes. En 1995, empréndese a fabricación dun iogur natural biolóxico enriquecido con bifidus. No ano 1999, tórnase pioneira na elaboración dun novo produto lácteo, o kéfir, que é unha das leites fermentadas máis antigas con innumerables propiedades para a saúde. Aos seus 79 anos, Antonio segue transmitindo importantes valores de cooperación e compromiso social. O seu espírito de entrega aos demais, esa idea de unidade, de non quedar impasible ante a adversidade, senón facerlle fronte para vencela, son calidades dunha persoa excepcional que non pensa só en si mesmo, senón que busca o benestar de todos os que o rodean.